Atopar unha solución que permita paliar as inundacións que se producen na rúa Fernando Olmedo en Pontevedra cando coinciden as precipitacións intensas coa preamar e o obxectivo no que traballarán da man o Concello e Augas de Galicia. Deste anuncio que sale hoxe de que Augas de Galicia vai a actuar nas zonas, no Valdecorvos aquí, para entendernos, que, eu só podo dicir aleluya. Que o lóxico é que fixar Augas de Galicia, porque son especialistas neso, saben de aguas, é un organismo especializado, pois non lle vai a competir o Concello por vivos funcionarios ou técnicos que teña. Para Mosquera, a proposta máis axeitada pasaría por crear un espazo inundable na zona verde de Valdecorvos, unha especie de encoro que permitiría almacenar auga durante a preamar, cunha capacidade aproximada de 7.500 metros cúbicos. Xa a tecnoloxía é fiable e ten unha comporta que cando está subindo a marea, pecha. Vale? Ao pechar, a agua empeza a acumularse, fai como un embalse. Vale? E cando a marea baixa, ábrese. É vacía. E si sigue chovendo moito e vindo moita agua, volves a repetir na seguinte marea. Segundo os cálculos iniciais, esta obra tería un custo aproximado de 2 millóns de euros. Así as cousas, para o goberno local, esta actuación debería complementarse coa creación dun espazo de contención de auga na zona verde o carón do Centro Galego de Tecnificación Deportiva. A zona baixa tería moito menos agua e o único que serviría sería para que a agua superficial de Padre Olmedo, en vez de estar aí superficial, poida almacenarse en unha zona un pouquiño máis baixa, que sería a zona verde que está ao lado do estadio. A proposta que quedaría prácticamente descartada sería de baixar unha nova tubaxe pola rúa José Malvar.